Éxito do sistema de fidelización da Asociación Boirense de Empresas, que xa conta con 4.200 usuarios. Trátase dunha plataforma que permite rexistrar os tíckets de compra e acumular o 10% do valor para canxearse por bonos ou agasallos. Como vedes, este catálogo novo, trae moitísimos máis regalos. A verdad que nos vimos un pouco na obriga de cambialos porque xa estábamos con moitísimos deles agotados e van un pouco acorde ca primavera. Como decía, estamos encantados como funcionamento da nosa plataforma. Gustaríame dar algunhas cifras, porque a verdad que son moi significativas. Agora mesmo contamos con 4.200 usuarios activos na plataforma e rexístranse no 2024 casi 34.000 tickets. Eso para o pouco tempo que levamos ca plataforma e para un concello como Boiro é un dato super significativo. Para dicirvos máis, neste trimestre levamos 9.000 tickets xa rexistrados. Ademais, o crecente número de usuarios destaca tamén a gran implicación das empresas con 200 asociados. Que cada vez máis comercios están adheríndose a este tipo de promocións porque saben da importancia que teñen e do tirón que teñen e ao final os comerciantes o que buscan é negocio, non? E isto lle axuda tamén a buscar novos clientes e que os clientes acudan porque van a ter tamén premios, non? Este sistema de fidelización encaixa perfectamente coas políticas da Dirección Xeral de Comercio que promoven a digitalización dos negocios e tamén dos centros comerciais abertos para a súa xestión. Falaba da digitalización, esta é unha ferramenta de fidelización importante. Nos creemos na importancia da digitalización, sabemos que un dos grandes retos que ten o comercio local é o comercio en línea, pero isto non quita de que o comercio tradicional, o comercio local, teña que adaptarse aos novos tempos, xa non tanto na comercialización, que tamén como complementaria á venta física, pero tamén importancia na súa xestión. Xestión como esta ferramenta que vos facilita esa xestión o Centro Comercial Aberto de Boiro, é xestión que tamén facilita a todos os comerciantes. Os novos produtos do catálogo daránse a coñecer na Festa da Primavera que terá lugar este sábado. Ademais de acumular o dobre dos puntos coas compras realizadas durante a fin de semana, os clientes optarán aos premios a través da ruleta da AVE que sairá á rúa o sábado. A campaña culminará o luns cun sorteo final de 100 euros entre as compras realizadas dende o 24 de marzo.